As categorías inferiores dese de Chantada volven á competición esta fin de semana tras o parón de Nadal. Polo de agora todo pinta ben para os tres representantes. O Xuvenil B está inmerso na Copa. Antes do parón xogou 2 encontros, dos cales gañou os 2. Empezou ben, sí. Marcamos bastantes goles nos 2 partidos, pero bueno, tamén hai que dicir que recibimos bastante. É algo que temos que mellorar nestes partidos, sobre todo. Está ben o aspecto ofensivo de marcar, pero no defensivo, que andamos algo frouxos, e a ver se nestas, tanto nas navidades estuvémoslo entrenando e agora nesta semana tamén, a ver se melloramos ese aspecto. Claro, un parón que é salir de reforzados del, non? Esperemos salir, sí. Estivemos traballando duro todas as navidades, tuvemos unha semana de descanso, pero xa a semana pasada xa retomamos os adestramentos, fixémoslo bastante ben de momento, e bueno, os chavales parece tamén que queren afianzarse nesta nova competición. Bueno, xa tedes este fin de semana hai competición, xa non? Empezades aquí. Sí, xogamos contra o Monforte, máis que nada un derbi, por así dicilo, e bueno, os rapaces están moi animados e queren empezar o ano ganando. Que vai ser aquí no Sangoñedo? Sí, aquí no Sangoñedo, sábado ás 10:15, creo. Bueno, logo hai que chamar a afición, non? Que veña a apoiar. Home, xa sei que son as horas moi tempraneiras para que veñan, pero bueno, non estaría de máis que viñeran. Polo menos o segundo tempo. Sí, bueno, sempre que podan vir é de agradecer cara aos rapaces, sobre todo, vaya. Outro dos equipos que se incorpora é o Xuvenil A. Os de Juan xogarán contra a Seca este sábado ás 4 da tarde tamén no Sangoñedo. Vai ser un rival moi complicado que se atopa entre os 4 primeiros da táboa clasificatoria. É un equipo que todos os anos sempre está na parte alta da clasificación peleando por subir a nacional, co cal vai ser un partido moi complicado. Bueno, como pode sentar este parón navideño? Aproveitastes para, bueno, corrixir erros? Bueno, eu creo que o parón navideño o noso equipo que lle veu ben. Nas semanas anteriores ás vacacións, pois o equipo viña nunhas semanas, 2-3 semanas que por exámenes, pois moita xente non asistira a adestrar ca asiduidade necesaria. Aproveitamos o parón navideño para seguir adestrando, a afluencia de xente pois foi elevada, co cal penso que a nivel colectivo nos veu ben. Bueno, agora xa empeza o que sería a reta final do campeonato, non? Sí, queda esta xornada da primeira volta, co cal estamos casi no Ecuador. Estamos nunha zona no medio da táboa con 23 puntos, pero bueno, temos agora un mes moi importante porque xogamos 3 partidos de 4 na casa. Ademais, a excepción da Seca, pois con equipos todos que van por debaixo nosa na clasificación, co cal considero que estes 4 vindeiros partidos son moi importantes para conseguir puntos e, cando menos, manter a vantaxe sobre os equipos da zona baixa. E finalmente os cadetes tamén se incorporan á competición. Será como o resto no Sangoñedo o sábado ás 12 da mañá contra o Verín.